As mulleres do mar na ría de Pontevedra e consecuencias económicas e sociais dos efectos do cambio global dende unha perspectiva de xénero. O aumento das temperaturas, a subida do nivel do mar e as inundacións son algúns dos problemas máis visibles do cambio global. Non só afectan a vida humana, tamén impactan na economía e nas formas de vida, especialmente para as persoas máis vulnerables. As rías baixas son especialmente produtivas grazas aos afloramentos costeiros, onde as augas profundas e frías soben á superficie, achegando nutrientes á flora e fauna mariña. Pero o cambio climático está a alterar este proceso, dificultando a productividade dos recursos mariños e favorecendo as condicións oceanográficas para a proliferación de microalgas tóxicas. Galicia, o cambio global repercute especialmente nos recursos naturais e isto ten un impacto directo no sector primario, clave para a economía local. Este vídeo céntrase en como as mulleres, principais traballadoras do sector pesqueiro, se ven afectadas polo cambio climático. A industria conserveira en Galicia naceu da abundante produtividade do mar. Desde os primeiros tempos, técnicas como a salgadura e a conservación en lata permitiron o crecemento desta industria na que destacan a sardiña, o atún e os mariscos das rías. Hoxe en día, as mulleres da conserva están alcanzando postos de responsabilidade dentro das fábricas. Porén, se non hai marisco ou produtos do mar, tamén perden o seu traballo, especialmente as empregadas eventuais. As mulleres foron as principais traballadoras no marisqueo a pé, unha tradición secular. Non obstante, o marisqueo a flote, máis especializado e con maior valor económico, está dominado por homes. A xestión inadecuada dos recursos, como os monocultivos de ameixa xapónica, fai que o sector sexa máis vulnerable ao cambio global. O cambio global pon en perigo o medio ambiente e os traballos de miles de persoas. Para lle garantir un futuro estable ao sector, é esencial promover a formación profesional e a especialización. As mulleres deben ser parte da solución. A súa participación cualificada é crucial para mitigar os efectos do cambio global nas comunidades vulnerables. Mentres o cambio climático reduce a productividade do marisco, tamén incide no cultivo de mexillóns. As altas temperaturas e a aparición de especies invasoras como o Carcinus maenas aumentan a vulnerabilidade do sector. O cambio global presenta riscos para a estabilidade económica e cultural de Galicia. Ameaza tanto a industria extractiva como a transformadora e afecta especialmente as mariscadoras a pé e as mulleres nas fábricas de conserva. O futuro depende das nosas accións. Protexamos o mar. Protexamos as persoas.